Ola, ela é Lorena Conde, ela é Ana Belgago e xunta somos Matriosca Teatro. E <laughs> vamos estar hoxe no programa, en Santiago sí, para presentar o noso novo espectáculo e primeiro co que nos estrenamos nesta compañía que é C'est la vi. Vi. Oxe en Santiago sí temos a un emprendedor do século XXI Co cal estamos falando de novas tecnoloxías E de novas tecnoloxías polo de agora moito máis valoradas fora que dentro da casa Eso pasa sempre Pero para iso traemos oxe aquí Temos connosco a Xan Salgado Que antes de nada tengo que explicar que é o de ser CEO de LTK Labs Benvido Xan Hola, o, o de CEO... Eh... Bueno, eso é o típico título en inglés. Bueno, unha cousa, en fin, para, para o currículo e cousas similares. Nada, é un pouco a dirección xeral, digamos, da empresa. Como é unha empresa pequena, fago dirección xeral e fago de todo. CEO debe de ser que vale para todo. Que vale para todo. Que fai de todo nas empresas. Cantos CEO hai, entón, últimamente, non? Nas, nas empresas. Claro, nestas en, empre... en, fin, nas típicas empresas pequenas de emprendedores, pois... Pues, como comprenderás, casi todos somos CEO final, porque incluso no grupo no que estamos, todos facemos de todo. Eh, bueno, entón é un pouco por poñer o título a alguén, pero non é nada significativo. Non? LTK Labs, eh, dixe no ben, que é así o nome, vale. Eh, so es unha pequena empresa dunha creación recente, ¿Qué? de dende 2011, máis ou menos, sí. eh, e hoxe en día Oxe, eh, a túa presenza aquí é para centrarnos nunha aplicación, creo que é a primeira que ¿Qué? que tedes no mercado que se chama Wolf Lifestyle, non? Si, sí, corre. Vale, Wolf Lifestyle é eh, unha aplicación que contén unha chea de aplicacións dentro. Bueno, eh si sí, pode ser visto así. Bueno, sí, Wolf... porque porque nos confundimos eh quizás os termos, non? Que contén? Bueno, realmente o eh, Wolf Lifestyle Digamos que o nome ben máis ben de Watson brand, que é o acrónimo en inglés. Mm. Bueno, xa que estamos en este mundo tecnolóxico das dos smartphones e demais, decidimos poñerlles ese nome. E o de Lifestyle un pouco porque contén pois pues, unha variedade de de cousas, digamos. En principio comezou con marcas, marcas que poden chegar desde pois pues, moda, complementos eh coches, pero fomos ampliando, digamos, os seus contidos hacia pois, pues, eh, periódicos, medios de comunicación, coches, aplicacións, e o que fai é, basicamente, pois, pues, é un agregador de información e de todo o que as marcas, bueno, e máis que marcas, como uh -huh. ves, publican, sobre todo, nas redes sociais. Ajá. Digamos, foi unha aplicación que o que buscaba era ofrecer aos usuarios pois pues, unha maneira simple de ter pois, pues, un montón de contidos eh, generados pa, polas marcas que, digamos, que invis, invisten grandes cantidades de diñeiro en generar contidos de calidade, de vídeos, imáxines e demais pero que para os pues, usuarios a veces era difícil, pues, primero atopar Ajá. e despois ver todo xunto porque digamos que hai distintos clientes pues, de Facebook, de Twitter, Youtube, etc pero isto que intenta é agregar todo eso e ofrecer todo xunto ao usuario e que de alguma maneira iso este separado do, da súa información personal, amistades, etc ¿no? ter aí un pouco todo ese contido e de maneira que podes agregar, todo, o sea, seleccionar, digamos, as marcas que de alguna maneira, que as que te identificas ou che gustan, daí o termo lifestyle uh -huh. engadido, e despois, ademais, pois ofrece, pois, desde suxire outras marcas que che poidan gustar, que teñan relación cas que ti, cas que ti seleccionaches ou cas que En fin, que as que che gustan. Son marcas tanto nacionais como internacionais. Sí, o, o produto está moi orientado a, digamos, internacionalmente. ¿no? Entonces son desde... Bueno, eh, a realidade es é que tamén as marcas internacionais son as que máis invirten claro, en todo este tipo sí, de... son as que, de, de, que máis, de as que máis dinero gastan, as que máis invisten. Eh, ademais, a súa presencia nas redes sociais, cada vez é maior, digamos. As redes sociais están collendo unha importancia cada vez maior na comunicación entre as marcas e os usuarios, entonces de aí tamén a idea de agregar todo isto e poñer todo eso xunto, digamos, ¿no? O que pasa é que digamos nas suxerencias nos intentamos mostrar non só marcas internacionais grandes, sino tamén nacionais ou locais, ou marcas que teñan pois, contidos de máis eh que destaquen máis, digamos, que sean de máis calidade ou por o que sexa que chamen atención, ¿no? E eh, finalmente, ademais o que facemos é unha selección a medida que extraemos esa información das redes sociais, uh -huh. Intentamos facer unha selección do mellor, do que é máis popular, do que a xente lle <coughs> gusta máis para mostrarlo tamén aí, digamos, e que a xente pois poida coñecer outras marcas ou ver sencilla, dunha maneira rápida, digamos, unha selección do que máis chama atención nas redes sociais, do que máis do que máis gusta e demais, non? O eh w, o B, é unha aplicación gratuita, que eso tamén é moi importante. Si, sí, casi si, sí, é moi, bueno, é o habitual, digamos, en este sí, mundo dos smartphones. Ora mismo se si non é gratis, <laughs> é moi difícil que... Primeiro que saia a luz, non? e depois que a xente se pois, pois enganxe un pouco. Non? E despois está en, en todas as plataformas, non? Estaba en Apple, estaba en Android... E en Windows. E, e en Windows Phone, sí. Fixémoslo nas tres, porque bueno, eran as plataformas principais, digamos, eh, era de a maneira de facela máis... bueno, de que chegase a máis xente. Non? Eh, Por que é única a vosa plataforma? Bueno, por o momento non, coñece, non coñecemos ninguna, digamos, ninguna plataforma que faga, que se dedique especificamente ao tema de marcas uh -huh. e que ademais faga esta integración do que, do que publican nas redes sociais. De maneira que tú nos teus clientes, pois, eso, non teñas, digamos, información de marcas, sino que o teñas todo xunto aquí, en esta, en esta ferramenta, digamos. Non hai ninguna, hai agregadores, pero máis ben de noticias relacionadas con periódicos e con, bueno, con, con distintas medios de comunicación, pero non tanto co tema este das redes sociais, no que ademais, como te decía antes, están collendo cada vez máis, máis importancia no mundo da comunicación entre as marcas e, as, e os clientes e os usuarios, entón por eso creímos que aí había un, bueno, un contido interesante para agregar e para dar aos usuarios dunha maneira simple. Non? Según a, o xurado da Nokia App Champion 2012, que isto foi aí na diña, o 18 de, de dezembro, hm eh, valoraron a, a aplicación, eh, a valoraron pola súa madurez, a experiencia que ofrece o usuario e a súa utilidade real. E estes son uns premios, bueno, eh, con bastante reconhecimento. Pero se si fora pouco iso, eh, a, a WOP, foi finalista dos Mobile Premier Awards, eh, que son algo así como os Oscars, non da... Si, sí, iso iso que son. Efectivamente, é un premio que se fai paralelo Mobile World Congress en Barcelona e é, digamos, paralelo, pero centrado no tema das, das aplicacións de smartphones e xunta, pois, a, bueno, escollen os finalistas de unha competición que se chama Pepe Circus que se fai por todo o mundo e entón vanse escollendo, pois, digamos, as mellores non? pois eso están todo, o ano facendo competicións por aí adiante xa, fuchedes eh, das 20 finalistas de todo o mundo Sim sí. eso é, entón Non é nada mal, é que hai dous días que comeza a Sí, no. bueno, a verdade é que tampouco o tema dos smartphones é moi recente. Quero sí, dicir, sí, agora é claro. que esto, eh, os tempos son todos moi cortos. Sí, sí. Decir, tanto para triunfar como para desaparecer. Claro. Todo é ten que ser moi rápido. ¿no? E <coughs> desde ese pouco tempo que levamos, pois, pues, bueno, tivemos a sorte de ser desidos no... Digamos, primeiro nunha final mensual que fai Nokia uh -huh. nun concurso online, e despois de todos os finalistas do concurso online pasamos a final da, desa Mobile Premier Awards e aí estaban outros competidores de, pois, pues, de todo o mundo pois, pues, en fin, o que ganou foi, penso que un italiano e de segundo quedou un colombiano o italiano eh, É unha, empresa, digamos, que xa, está, que xa ten presencia en San Francisco Que tomou dúas, dúas rondas de investimentos Que, xa, son empresas xa, eh, bueno, que evolucionaron ter un salto, digamos, non de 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 calidade a outra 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 cousa. ¿no? Na vosa aplicación en en www eh sí, o simplemente Si, sí, simplemente buscando en eh, nos buscadores habituais aparece facilmente, non www. Sí. www é un bueno, nome corto, quizás eh, pode ser que saian máis máis cousas, o lifestyle é máis fácil, pero pero bueno, en principio sí deberían de sair, non? nos típicos Máis de 5.000 marcas aglutinades. Sí. algún criterio? Que non, claro, non, no entendo como, como, como se falla a selección de marcas. Bueno, a selección de marcas... Eh, bueno, por un lado, non é como empezamos, digamos, eh, na parte de, de moda, que era un pouco a parte Ajá. que máis coñecíamos. <coughs> entón, aí comenzamos, pois pues, un pouco por as marcas máis típicas, digamos, de maior alcance multinacional. Non sei sé si se podo dicir por que o coñecías, porque ti viñas de, de un sector parecido Sí, eh... bueno, esteu, eu eu veño do sector tecnolóxico, pero, pero eh, traballei relacionado... uns cuantos anos en unha multinacional do sector da moda. Na multinacional galega do sector da moda. E entón coñecías o sector de sí, de eh, despois a partir de aí, despois de eh, por outra por a miña actividade profesional, pois pues, coñecin outras empresas similares, incluso de escritores que que estaba non estaban exactamente na roupa, digamos, Ajá. estaban tamén na moda. Entonces, bueno, vimos que, digamos, a preocupación destas compañías por dar a coñecer os seus produtos, por chegar aos os usuarios e, digamos, o uso cada vez maior do tema das redes sociais. A partir dai que buscamos, pois, pues, marcas que tuvesen presencia en redes sociais, que fixesen investimentos en contidos interesantes, e, bueno, fomos tirando desafío e, a partir dai, primeiro buscamos multinacionais e, despois, empresas españolas eh, basicamente despois centrámonos en Estados Unidos e empezamos pouco a pouco a investigar outros países para ver que marcas había desta, que, que destacasen, digamos, o que pasa que depois fomos ampliando o abanico pois, pues, a outras cousas que non fosen solo moda, ¿no? Eh, buscando pois, pues, eso, marcas que, que tuvesen unha presencia interesante nas redes sociais, a veces por moitos usuarios, pero outras veces tamén por a calidade dos contidos. No? E despois tamén cos e... contidos eh, pode, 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 pudimos dar a entender e para que a xente eh, non se leve a erro, tamén é tan fácil como baixas a aplicación e alixas se ve in situ, eh, que non, simple, non son simplemente actualizaciones de estado, sino porque estamos falando de Facebook, Twitter, Youtube, Vimeo, Instagram, oh, Flirk, oh, o sea, son... Todo que esas redes comparten, de repente, pois, un, Estou acordándome eh do famoso vídeo del OEVE, por exemplo, do que do que foi tan tan polémico. Sí. Pois se si, si a marca seleccionada fosse o ese vídeo aparecería nas. Claro. Sí, digamos que todo o que publican nas distintas redes sociais, o que se fai, digamos, par... porque esta aplicación, digamos, ten dúas partes, non Unha parte que é de cliente, uh -huh. o que o smart, o que ves no smartphone, e outra parte que son os motores que o que están a recollendo información conectándose, digamos, a todas esas redes sociais que comentas, e eh, un pouco baixando, baixando os contidos, indexándoos, buscando os máis importantes, eh, facendo, digamos, esa agregación que despois verás nos smartphones. E ¿no? hai unha selección. Unha quero selección. Sí, quero dicir, che, hai, eh, hai unha estructura. Si, sí. sí. hai unha estructura, non? Eh, Veixo aquí moda, motor... Bueno, y... digamos que as marcas... Eh, ordéanse en sectores, uh -huh. que fixemos foi os sectores máis destacados para que tuvesen un peso máis ou menos equivalente, como che digo, empezábamos por moda, pero ahora xa non hai moda só, claro. eh, pois hai moda de moda de nenos, calzado, complementos. Ahora, ahora xa hai, e moda, de... en moda, sí, en moda, sí. digamos, como ese sector tiña un peso moi importante, está desglosado en varios sectores, ¿no? Pero a parte diso, pois pues está, pois pues, como che diría, motor, deportes, hasta aeroportos e, eh, en fin, videojuegos, hai un pouco de todo, non? Entonces hai unas... intentamos dar un pouco de orden para que, bueno, pois pues así poida seleccionar máis facilmente o que che gusta, digamos, dentro de Pois pues, se che gusta o motor, pois pues, que veis así un pouco pois, pues, Todas as marcas de coches, motos, barcos, etc con, Que son máis, máis importantes ou que teñen contidos máis, mellores eh, Ademais dese orden, depois outra cousa é a selección de contidos Porque hai un, unha sección específica para o que chamamos tops donde, bueno, o máis importante nas claro. redes sociais O que máis destaca dentro de cada un, non deses sectores senón de unhos grupos incluso maiores pois aparece ali desglosado para que vexas. A partir de aí podes ver outras marcas que tamén se poden interesar xa, ou contidos como o estilo ese que comentas de vídeos, sí. de que destacan... De cosas. O xa, xa dentro da de facilidade que dá xa aplicación en sí, aínda o poñedes máis fácil é xa ir a top, xa aí está todo... Aí é un pouco máis filtrado, por Pero... esos <coughs> grandes sectores, incluso hai un top vídeos, donde uh -huh. véns os mellores vídeos, pues, o que se encontró en Youtube nos últimos tres meses, pois pues, está aí... Eh, bueno, son pues uns cuantos vídeos de cada marca, ¿no? para non colleir claro. solo de unha marca, porque claro, hai marcas que teñen un montón de seguidores, entonces estarían sempre eh, coparían, digamos, toda a lista, non? Aí intentamos facer unha selección collendo pues, un pouco de cada marca, non, para que poidas ter un pouco máis de variedade, eh. E sós galegos? Eh, si, sí, todos, básicamente. Sós galegos e a empresa eh está aquí. Si, sí, xurdio aquí por, bueno, foi unha cuestión de tuvemos esa idea, pensónos que era unha boa idea, e tuvemos a oportunidade de facer un investimento persoal tamén en tempo en dedicarnos a este tema, e xuntámonos pois basicamente xente técnica e algunha outra xente máis de parte de comunicación e marketing e demais e E, bueno, lanzámonos un pouco esta, esta aventura. Dez meses tardou en, en sair a primeira aplicación, a primeira versión. Sí, sí, dez meses. Porque... As cousas ben feitas leva, leva o seu tempo. Bueno, os que nos dedicamos ao tema da tecnoloxía, das aplicacións e demais, sabemos que, en fin, que as cousas non se fan de un día para outro, non? tardase bastante. A parte que isto, como te decía antes, ten dúas caras. Ten a parte de, do cliente, o que ve o usuario, digamos, final, que, bueno, xa ten a súa parte de investimento en Digamos, ou de, de, de tens que coñecer unha nova tecnoloxía, meterte, bueno, facer que o interface é agradable. Sí. Hai que tener en conta unha cousa, que nas aplicacións de smartphone, eh, digamos que o que a fai conta con que con 30 segundos para que o usuario ou lle guste ou aborre, porque ahora mesmo hai tal oferta que o que fase a baixa, como é moi fácil ademais instalala e desinstalala claro. tes 30 segundos entón, bueno, hai que facer un esforzo, uh -huh. digamos, no que o interface no que os contidos e depois hai outra parte que os motores digamos, que están continuamente conectándose a todas as pois eso, esas redes sociais, esas fontes de información e aglutinan todos esos datos tamén en internet, porque todo isto está pois, funcionando continuamente, está xa na nube digamos, claro. que esa cousa que se di que é tan moderna, que parece que, que nunca falla falla pouco, a verdad e, <laughs> e eh, eh, bueno, de aí se saca por eso, digamos, ese tempo tamén de, de desenvolvemento porque, bueno, pois pues, eh, tiñamos que facer un, un produto que en principio non se para así nunca porque é inter... o, o problema que teñen estas cousas sí, ¿no? sí, como, como, é o objetivo o seu global pois pues está sempre funcionando, eh, ten que estar sempre funcionando. A cualquier hora, pois pues, hai un usuario en cualquier lado. En cualquier parte do mundo que, que, está, que, está, que pide de que funcione. ¿no? Que solicita o servizo. Sí. Sean Salgado, moitísimas grazas por, por virnos a, a explicar o que é WOP eh, Lifestyle. E bueno, y, pues... y que baixe moita xente, e que moita xente interactúe con ela, e que se xa están coñecidos como sodes fora ou como empezades a ser fora tamén aquí dentro de, de Galicia Muy ben, moitas grazas grazas eh, Falábamos e coñecíamos cousas xa típicas do século XXI pero ainda nos quedan moitos máis contidos en Santiago xe. E chegou o momento de coñecer o plan comercial de Dental Macía <coughs> Ahora tu tarjeta dental macía te da más. Nuevas ventajas, múltiples descuentos, plan comercial dental macía. Solo porque queremos verte sonreír. Ven, ven, boutique infantil. Ven a visitarnos, podrás encontrar regalos, ropa de calle y diseñar tu traje de comunión. Tú eliges la tela, el modelo, el color y los detalles, y nosotros te lo hacemos porque somos especialistas en ropa de ceremonia y primera comunión. Nos podrás encontrar en Bertamirans, Avenida de la Peregrina 7. Ven, ven, tu boutique infantil. Puedes consultar todos los establecimientos comerciales asociados a nuestro plan en www.dentalmacia.com porque cada vez somos más. chega teatro, teatro do bó ou salón teatro. Bueno, poraen podería ser o teatro principal, pero ao final sempre sería sempre sería teatro. O auditorio tamén. Bueno, que hai moito teatro, teatro do bó. Chega un rapazas que estrearon unha peza en Astrada, a estrada, A inadiña, é un concepto novo de teatro, teatro que fala da vida e elas son matriosca. dúas das tres componentes do espectáculo, non? Pero a alma mater eh, da compañía, Ana Bel Gago e Lorena Conde. Eh, están os tempos para montar unha compañía teatral. <laughs> <laughs> no están os tempos para nada, o sea que estamos a para montar un pollo. Eh, sí. No, un <laughs> pero igual tamén sí, porque o xa, sea, eh, bueno, de que todos estamos fatal e la crisis nos está excluciando todo o mundo, pero, oi, que no teatro un pouco que, que fai falta tamén, ¿no? o xa, sea, para decir cousas, para reflexar as cousas que nos están pasando. Mira, nas épocas de crisis ten, é, é, canto máis florecen as artes, non? Eu estou completamente ¿no? de acordo contigo, pero bueno, é o xa que vimos a falar de Xeslavi, non? Xeslavi, Xe, bueno, sí, En francés, con el acento francés bueno. era... ¿Cómo será? Se la vi. Se la vi. Hoy sí. seguimos pues <laughs> a falar de Se la vi, que estará en Compostela o domingo de Azanove, o luns 20 e o martes 21. Horarios, domingo a 6 da tarde, luns e martes a 8 e media. Irei non repetindo unha e outra vez, unha e outra vez. Dicíamos que das épocas ten razón Anabel, das épocas de crise, eh, eu sempre o digo, non? Cando a xente se laia, claro que hai que laiarse por moitas cousas, sí. pero, pero por exemplo, eh, o mellor Berlanga foi en época de crise, eh, falo sobre todo de cine, ¿no? Uh -huh. Eh moitas pezas eh rodadas no franquismo loitando con todas as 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 que podían ter uh -huh. e ao final fixeron grandes cousas, ¿no? Interésame moito porque claro, se si eu vos digo E de que vai a, a obra. Idesme falar como de cousas xerais, pero non me mm. des decir, Son tres chicas que un día van por la calle. Non, ah, non, imposible sí, dicir. No. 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 E con claro. máis tapazos dirindo menos. E <laughs> momento, o proceso de creación de desta de obra, porque non partíades desde un texto, non? Non no tiñades un libreto. No. partimos de un tema. Dun tema. De que queredes falar? Ese foi tal. Entonces foi a primeira reunión, temas, temas e un deles era o tempo. Bueno, demosnos conta de sí. que todos os os temas que cada un expuxo sobre a mesa tiñan un fío común que era eso, que era distintas perspectivas sobre o tempo, distintas percepcións do tempo. Entón, aí saiu. Sí. No, entón, de... no, eh, eh, o que si sí estaba desde o principio eran as tres, Chelo do Rejo, Lorena e ti. E Marta como directora. E Marta ¿sabes? como directora. Sí, claro. sí. Estaba ese grupo de de mulleres, sí. Mujeres ao poder, había sí. as catro uh -huh. e eh, tiñan esa idea de falar do tempo. Uh -huh. Pero que o tempo tan relativo. <laughs> como <laughs> pechar eso en unha peza Bueno, oui. que non, non se pecha nada, realmente todo queda aberto, non? Non lle desmedo espectador, <laughs> non lle <laughs> desmedo ao espectador. Non, no, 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 é que, é que, é que, claro, estamos falando xa, non hai unha historia de eh, narrativa de plantexamento no desenlace, non somos eh, sempre tres amigos, nin somos sempre tres desconocidos, ni... Bien. o xa, sea, cambia, o xa, sea, este é un pouco xogo de, vale que somos, o xa, sea, Ajá. da igual. A historia, mira, eu como percibo, é como se si tiveras un álbum de fotos, Ajá. e foras pasando páxinas e mirando fotos, entón, cada foto de Revive, en cada foto se revive como un momento vale. de da vida de alguén que pode ser calquera, incluso o espectador. Se pretende un pouco tamén, bueno, eso eh, sugerir, evocar, non, de alguna forma momentos que son comunes a a a todos e que todos tenen que ver co tempo. Pero tedes diálogos. Claro. Sí, sí, claro. sí. E sí, a sí. estética está moi presente, non? Sí, sí, eh está moi coigado. Sí, eh sí, hay, sí, hay... Pero iso é es o o toque de Marta Pazos eh o sí, eh, es que... eh, o o envoltorio é eh, Acompaña, acompaño mm. que nos queríamos hacer realmente. estamos moi satisfeitas desa estética. Sí. Marta, ademais, sabes que tamén tuveches aquí entrevistando sí. a cando foi de Vals e tal, non? pois pues que ela tamén vendo, se formou tamén en Belas Artes, a, eh, esa, conxunción, en Belas Artes. esa conxunción é eh, maravillosa. Eh, bueno, es xa, que... xa estou meténdome no plano, entón <laughs> aparece a Anabel con dúas mans no medio. A ver, volo <laughs> sí. para atrás. Entón, eso, que a conxunción de, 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 de Belas Artes, en xeral, eh, eh, eu penso que, que sobre todo nos traballos, eh, nos traballos artísticos, a xente debería a deixar que todo do que bebeu acabará eh fluindo, mm, Claro. E e formar a parte supoño claro. que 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 nuna peza como a vosa, como se la vi, mm. non, que fala do tempo, da vida, de mulleras, mm. eh non é autobiográfico, pero si sí que hai moitas cousas vosas. Mm. ¿no? Moitas cousas vosas. Sí. E logo descubrimos que hai moitas cousas da xente que vai vivela, porque hai hai puntiños aí que que tocan cousas un pouco sensibles ou que E iso sí que nos uh -huh. lo comentaba o público cando rematamos a, as funcións de Estrada e sí. tal, decían, jo, pues, claro, que houve aí un momento que me tocaste de iso, houve uh -huh. un momento que me sentí moi... Que, que se falaba de mí, ou que se falaba conmigo. Que puxe a xestina na peza? Que puxe? Si, sí, non me, no me refiro a esforzo, eh, cartas... No, no, no. no, no, no. claro. Decir, de ti propio de mi pro mira sí. hay algo que yo preguntaba a Marta oye tú qué cómo definirías a esas tres actrices sí. y dice y aparte lo dicho casi al principio dice, mira Anabel son los segundos Lorena son los minutos y Chelo son las son las horas sí. porque son un infierno entonces yo entonces eh, no sé qué dale, qué hay que hacer mm, vale esta ta, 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 ta. son las así de son, yo quizás eso no sé sí, pues <laughs> pede claro que de experiencia, non, de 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 vida e xogo. Bueno, non sei sé que e aparecen cousas, claro, si. Sí. No aparecen cousas de, de de cada un. Es que non quero explicar moito, pero pero se este este punto así de é o momento da, da obra, casi principios es que que xa si, xa non paro. Te vou explicar o que é o tempo. Entonces, e foi fácil eh atopar o voso tempo. Sí, sí, porque nós respetamos moito o tempo das outras, entonces é iso. Anabel vai a toda velocidade, vostou aí como no medio dicendo, e Chelo, toma o seu tempo para para facer as cousas e tal." Entonces está todo como moi ben medido, non? E sí. ademais, é que empastamos moi ben as tres xutas, sí. así que é é sí, fácil que no sé si... é fácil traballar así. É moi bonita a que... historia de de como xordo nome da compañía, non? <laughs> <laughs> Contadea, por favor. É que é, que é moi chula. Porque ás veces a xente está con estas cousas modernas de brainstorming, non? Eh, sí. Dar, dar unhas xa de facer listaxes Pero ao final, sempre o mes en xelo Eu penso que é o que funciona Eu creo que se a cousa non fora tan evidente Acabaríamos facendo un brainstorming, aí. brainstorming. <laughs> no. Entón, chega un día a Marta a un ensayo no, en eh, a, la, a a, de a de a de un, reunión que esa, esa primeira reunión a... <laughs> do, do, do. <laughs> bueno, no, no, para moito <ríe> sí. bueno, <laughs> claro, Marta xa nos conocía a mí, que eu traballaba tamén con ela sí. na súa compañía e tal, conocía a Lorena que tamén lle fixo tamén traballou para ela e tal y, ¿Te pero, pero nos... Ti. Ah, ti de, sí, de, de dirección é verdad, de, de, sí, Super 8, en, sí. en sí. Tokio 3 é verdad, é verdad que fixas sí. a súa antiga aparte de que eu xa era fan de Marta como actriz pero aí xa vin que tamén era fan de Marta como directora Sí. O Sei que me entendía moi ben e me parecía unha persona moi inxeniosa e logo o o proceso, ¿no? de, crea, de creación que ten é é moito en base ao xogo, non? Entón sempre non non crea esa presión de Dios, mío, na obra, sabes que a veces sí. estás como, oh, "No, é que non te das conta ta ta ta", pois pues esto isto e isto. Ah, oh, pero si sí, Pero, pero mata es de estamos en un café aquí tomando tal e de repente disto, non sé que anécdota e dices, "Eso va". E dices tú <laughs> <laughs> Pero logo tamén é moi bonito porque, claro, é teu. Entonces sí. sempre vas a facer de de, outra sensibilidade. E xa me perdín, xa me fungo. A historia das matrioscas. Eso. Ah, Marta non coñecía... Un farmijillo. <laughs> sí. Non, para, non para. Te vai reconducir. Sí. Ese, ves, que nos equilibramos claro. moi ben. <laughs> Pois pues, eh, a Xelo si sí que non a coñecía sí. Entón, cando nos viu as tres xuntas Dixo, non ah, pero, pero colleríades Perfectamente unha dentro da outra Así, tas, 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 mira, matrioscas E entón, non Como era a primeira reunión, non sí. estaba nada claro O tema aínda non estaba definido nin sabíamos moi ben por onde tirar Pensamos que ese, quizáis, poderia ser un punto Forte da, do espectáculo E a medida que avanzaba o espectáculo Démonos conta de que era un punto forte da compañía Non, non foi por aí a, Se la vi, non, non foi por aí Pero a compañía si sí era eso, era unha sorpresa dentro doutra e dentro do formiguillo aí. Se la vi no Salón Teatro de aquí de Compostela o domingo da Zanove, o luns 20 e o martes 21. Domingo da Zanove, e ás seis da tarde, e luns e martes, ás oito e media. E máis cousas, o domingo é día do espectador. O domingo é día do espectador, tamén para as entradas a cinco euros, é moi bien, moi asequible, por estes tempos de crisis. Vira, eh... pero a mí, a non me vale. non No, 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 no vou te explicar por que A xente, ai, que cinco euros, e que cinco ay, euros, é que cinco... Euros, ay, é que no, c... de... E despois, eh, e non quero ponerme contra na hostelería, eh? Despois pagan por un gin tónic de de non sei que de non sei canto con catro sí. pepitiñas aí sí. flotando, non sei cantos sí, euros. Aí sí, que vale, a min parece me estupendo que todo o mundo beba sí. gin tónic, que salen moito e que as sí. hostelerías ten que vivir moitísimo, sí. moitísimo, e que se tomen tapas e todo o que queiras. Pero tamén para unhas cousas é caro, claro. para outras é Cinco euros, mira, tres actrices en tribo de un escenario sí, E técnico E y... claro. sales coa sensación de un par de gin tónics no, Efectivamente eh, que digo te, Que ten que haber para este e para depois para... E <laughs> no. tamén te digo que non tenemos clase Así vou lo <laughs> digo O sea, fino que é de toda a vida Ir ao teatro, salir do teatro E irse a tomar un gin tónic Verdad, por y falar, para falar do para espectáculo, falar do espectáculo no. A ver, mira, tú un gin tonic que che dura O día é como moito e xe xente resaca Temos os dos telerías Tengo <risa> <idea>. <risa> estou de despois te conto a teoría claro. de, tel, de chelo dos actores e a pero bueno, xa, hai chistes e claro. todo con respecto a iso. Pero o rollo é que é iso, e porque se la vi, eh, o que ten aquí é un espectáculo que cunde muitísimo máis no tempo, mm. porque, eh, claro, é unha sucesión como esa, de que te decía, como fotos, non? Ou de, de momentos e tal, e entón, e, é moi estética tamén, mm. non? E, e entón, eh, pasou nos pa, con xente, con público que nos veo a ver a estrada, que un día, o día que tamén yo comentaban un dunha escena e o día seguinte, mira, que me fun pa casa e tal, no, Nachero comentaba que lle veo o fontanero, o electricista e <laughs> tamén lle foi, ai, e tú eres e tal, non sei sé <laughs> que, e tamén lle comentou outra escena e tal, e que se iba acordando que se fora pa casa e lle viña outra, pues non? Sabe, moi, o sea, que... Esa, esa, rotura esa, esa ruptura, non? De, de, de estereotipos, de soban o teatro a xente culta, non? <laughs> Xa o sea, digo e que, que o sea, sea, pero pero no, en no, principio no. o espectador pensa que os fontaneiros non va, vai todo o mundo ao teatro, por Dios, <laughs> vaiamos ao teatro, que, que é moi chulo ir ao teatro. Sí. É moi chulo ir o cine tamén, uh -huh. pero que Pero teatro tengo otra o teatro sensación. teatro non se, no, se pode no, descargar. Non no, no. no se pode descargar. É o claro. historia, único que que no que podemos competir co cine, porque o cine claro, además ten todos os efectos especiales, sí. hai cousas que nos nunca poderemos chegar a ese a ese nivel. Nos xogamos co Co directo, con comunicar que non xe do directo, como pasa nun concerto. tamén estamos, estamos nun, momento complicado, xa non digo simplemente económico, eh? refírome a que, xa que falabas do cine, o cine que últimamente chega é un cine masticado, dixerido, e sen ningún tipo de opción a que mm -hmm. o espectador pense. Uh -huh. Entón, eh, se si nos fechamos, cada vez o espectador Necesita pílulas máis pequenas eh, uh -huh. O que vemos por internet cada vez é máis curto Máis, eh, insisto, digerido uh -huh. E vos presentades todo o contrario. Ceredes que pense o espectador A, reflexión posterior, eh? o primeiro claro. que fai é percibir, porque realmente, se si tú vas a ser la vi pretendendo entender todo do mm. Principio, entender de xeito intelectual, non decir, bueno, esta é fulanita e ten esta relación con esta outra e tal, eso non é posible. Tens que entrar no xogo, tens que entrar a, xogar con cada, con cada bloque, con cada imaxe, con cada foto, non? E mm. a partir dai, si... si reflexionas e si que chegas a, pues a, a, conectar realmente intelectualmente eso co, co que a ti porque todos somos víctimas do tema víctimas, ou bueno todos vivimos o tempo, non? Claro. E hai cousas que son comuns a todo o mundo. Claro. A percepción do tempo, como percibes o tempo cando eres pequeno, cando vas medrando, como percibes, que falávamos antes, non? Como ves o que pasou aí 15 pasó ahí, anos e sí. dices, "Ostras, Pois, pues que ven, que pasou este tempo. Xa o terremoto do Alcorcón, o tempo pasa despacito. ¿no? <laughs> se la vi, eh, Salón Teatro, domingo, día 19, lunes 20 e martes 21. Para que non nos perdamos, mirade, o vendre xa o Días Letras Galegas, descansades o, o sábado e o domingo, que hai que seguir celebrando isto, porque non é solamente un día, e aparte este ano, que se xa dica o Días Letras uh -huh. Galegas, a un autor teatral que tanto necesitou que a xente fuera o teatro para que as súas obras perduras pelas no tempo, pois pues estas rapazas tamén necesitan que ter espectadores, que se vaya e que se enchan os teatros e que disfrutemos de espectáculos como que fai Matriosca. Matriosca, Salón Teatro, domingo da Zanove, Luns 20 e martes 21. E xa para rematar, eh... Non sei se vos fixeron moito esta pregunta as dúas vidas do teatro, do teatro máis eh clásico, non? Eh pois ti traballas con Roberto, por exemplo. Eu me dedico ao teatro, por Roberto. Pero por exemplo, unhas das túas eh mellores críticas foron por exemplo por aquel tío Bania, non? Que fixeras con con Factoría, ti traballas con me refiro a Eh con texto, non? Eh con historias pechadas. Como foi ese ese cambio? Foi moi liberador, na, en certo sentido, porque hai hai unha preocupación que se convirte en outro tipo de preocupacións que o mellor non, non tiveches tan presentes antes. Non? A, agora, ahora xa non tes esa preocupación da memoria textual, pois pues, esa a preocupación da memoria de, de, de movimento e de onde encaixa cada cousa e memoria de ritmo. Non? é outro tipo de, de implicación e a verdade é que eu creo que asumimos as tres como, como un reto e como un xogo. Entón, mm. non non supuxo aí un trauma terrible, mm. non? Cambiar. Mirade, e agora como se si isto fora un reality de participantes eh, nos que hai dous e eh, teñen que eliminar un ou outro. Es que, sempre, que sempre lle preguntan isto de tú por que tienes que quedarte en el concurso? Sabes, sempre que Por que hai que ir a verse la vi? Por que hai que ir a verse la vi? Pois pues porque é unha historia... O sea, é es un espectáculo que de sentir que chega que chega moito é moi poética, moi eh, se si for unha narrativa non sería unha novela, é como a poesía, pero pero é, é asequible non é unha poesía moi distante que Dios mío, de que me está dicendo, non, que calquera pode entender eh e, e disfrutala, sobre todo eu creo que porque a van a disfrutar moito e vai a cundir. Un momento, Lorena. A ver con que se quedan os espectadores. Eu creo que hai que ir a verla porque é moi cercana. Para min o punto forte que son experiencias eh, estéticamente distintas a vida cotidiana, non? Pero que que as sientes moi cerca, que que sabes que só forma parte de ti, que a ti tamén che pasa, aínda que non che pase con esa luz nin con esa con ese color, mm. pero eh, é parte do que ti vives todos os días e é é unha transposición de todo eso, non? E hai tempo, supoño, que na na peza para rir, para emocionarse, si, mm, si, sí, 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 Eso eso fai moi ben Marta. si. Sí, Esa... Si. Sí está nun, está sumido nun punto de, sensible e, tal, e de repente hai unha ruptura e, e, e hai color e, e tal, e isto xocar, facer, é, xoca, é unha montaña rusa das emocións, non? Eu sempre lembro en Tokio 3 aquel momento absurdo, xe se de Simela, no, que, no que Borja dicía algo así como, si pos os números do... <cales> <cales> do vino e ao revés, de verdade, mete xe me cartas ou algo sí, así. O peor é <tod-"> que, en que pregunta, me exa. pregunte, <laughs> pero iso é... Claro. E que foi verdade, que me salí de, de unha anécdota que alguén ah, sí. Sí. claro, ao final... Ao final está... estas que que metelo, porque é muy... Marta o que ten que é unha cazadora de, de momentos eh, non da, sí. da vida e tal, e é moi hábil neso, non? De, de, xa eh, que vamos ao teatro é un pouco un espello do que hai na sociedade e tal, eh, facelo con esos instantes, non? E tal, bueno. de, De feito, tamén ela fuxe un pouco, bueno, creo que de, eso, de facer escenas excesivamente densas ou, ou moi explicativas, non? É máis de suxerir, de, non me lo cuentes todo, que quero suxire, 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 e, e quedarte con esas pequenas cousas. Entón, como non nunha conversación, sale unha cousa así, e dice, Porque eso seguro que pasou en moitas outras eh, terrazas de en, en algún momento cosas claro. similares pa, están pasando no día a día e a xente lle vai a conectar, non? Outro sitio, sitio de narrar, pero sí. pero non que se para o espectador. No al contrario, eu creo que é moi actual, que que achega mm. moito máis, no De feito Marta ten un público hm mmm, ten como un público que muy moi seguidor de Boadora muy seguidor de Boadora. y E é diferente, e non, sí. non contra, ou sea, é un estilo muy moi que eu non sei sé se si hai outro eh similar no teatro galego de hoxe, o sea, eu non sei se si hai outro, o que si penso oh. é que ao final Ten... todo isto eh aínda que poda haber cousas similares hmm. aquí ou fora, é que todo depende do que ti vivas, ti vives de, de, de xires, e ao final o que sae é teu, hmm. por moito que se pareza, por moito hmm. que este sí. baseado. É A marca de identidade, a claro. de Marta Pazos, sí. sea, como directo, está aí. Bueno, o sea, pero ten que ser a marca de identidade de Matrioska. Sí, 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 no, claro, no tan... porque que, claro, evidentemente... non se... no somos voadoras, claro, o sea, Claro, isto ven vendo unha dun xeito de facer de Marta, pero que Marta agora traballa co con esta con materia. Este material. Claro. Efectivamente. <laughs> non, sí, sí, claro. Eh, non ten nada que ver, o sea, ten que ver e non ten que ver, o sea. <laughs> Lorena Conde, Nevelgago, vémonos pois pues, os tres días. 19, 20 e 21, domingo, luns e martes, o domingo a 6 da tarde, día o espectador, o luns e o martes, as 8 e media, no Salón Teatro, se la vi. Eh, moitos anos, moitas cousas, eh, que, que fagades moitas cousiñas. Moitas eh, moi boa pinta, eh? <laughs> Estamos moi contentas. Sí, sí, a verdad que sí. Temos sí, un pinta. espectáculo moi bonito. Temos moi boa pinta. Pois, pues xa saben, os días domingo, d'azanobe ou de, de maio, claro, o lunes 20 e o martes 21... Asoito, media da tarde, a soito, mira, parte principio de semana, nunca sabe que facer, que mellor que ir ao teatro. Eh, se la vi, no salón teatro, Matriosca Chega, a Compostela, Nadiña, fresquiñas de todo porque acaban de, de estrear na estrada. Nos marchamos, estamos en Santiago, si, sí, xa saben, en Correo Televisión, se xan moi felices.